A eminente entrada da cuarta petroleira do mundo, a eminente entrada de Pemex no accionariado do asteleiro Barreras, contradí os pesimistas augurios de que ven proclamando algúns, desde hai algún tempo, sobre a acta de defunción irremediable do sector naval. Queridos amigos, este acordo abre a porta para que nesas gradas se volva a traballar. Señoras e señores, este acordo acredita que na industria galega do mar hai presente e pode haber futuro. Hai no, entre outras cousas, porque fomos capaces de trasladarlle ao exterior a idea de que esta é unha terra na que se pode confiar, na que se pode invertir e na que se comporta conforme os criterios de boa fe nos tratos económicos e nos tratos empresariais.